todos a esta Eucaristía Dominical. Sen dúbida, será a derradeira que se grave desde a nosa parroquia, porque o próximo día xa poderemos empezar a xuntarnos no templo para celebrar a Eucaristía. No ano 304, durante as persecucións de Diocleciano, un grupo de cristiáns do norte de África foron sorprendidos mentre celebraban misa nunha casa e foron arrestados. O procónsul romano, no interrogatorio, preguntoulles por que o facían, sabendo que estaba absolutamente prohibido. E responderon: sen domingo non podemos vivir. Que quere dicir, se non podemos celebrar a Eucaristía, non podemos vivir. A nosa vida cristiá morrería. Durante este tempo que non puidemos asistir ao templo para celebrar a Eucaristía, buscamos maneiras para vivir a comunión entre nós, escoitar a palabra de Deus e unirnos de algún xeito á presenza de Xesús no pan da vida. Empecemos esta Eucaristía con esta intención e coa esperanza de que o próximo domingo xa nos veremos nos templos. Ya no ves dónde vas. Camino y vida es nuestro Señor. Jesús es la verdad, la luz. Camino y vida es nuestro Señor. Piensas quizá que es falsedad y nada cuenta. Tú quieres vivir feliz y en paz. Tú quieres vender tu corazón por poca cosa. Que al sentir el amor puedes dar mucho más. Jesús es la verdad, camino y vida es nuestro Señor. Jesús es la verdad, la luz, camino y vida es nuestro Señor. Jesús es la verdad, la luz, camino y vida es nuestro Señor. Jesús es la verdad, la luz, camino y vida es nuestro Señor. Jesús es la verdad, la luz, camino y vida es nuestro Señor. No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. Amén. Que a gracia e a paz e a misericordia de Deus, o noso Pai, e de Xesucristo, o Señor, sexa convosco. Bueno, pois como escoitamos, celebramos hoxe o quinto domingo de Pascua, con moita esperanza de que o próximo domingo poderemos empezarnos a xuntar xa como comunidade dominical e tamén a partir de mañana. Xesucristo é o camiño, a verdade e a luz. Xesucristo é o rostro do Pai e é o modelo de ser home. Por iso nos pedimos perdón por as veces que seguimos outros camiños, buscamos outras verdades e queremos alimentarnos de outra vida. E nos fabricamos un becerro de ouro a nosa medida para non seguir o modelo de Cristo. Ti que és o camiño único, Señor, ten piedade de nós. Ti que és a verdade sen erro, Cristo, ten piedade de nós. Ti que és a vida en plenitude, Señor, ten piedade de nós. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós. Perdoe os nosos pecados e nos leve a vida eterna. Cantemos o himno de louvanza invocando a Xesús.
sentado á direita do Pai para interceder por nós. Gloria te alabamos, bendecimos tu amor, te adoramos, damos gracias al Rey Celestial, al Dios bueno, al Dios Padre, gloria a Dios, gloria, gloria a Dios, gloria, gloria a Dios, gloria, gloria a Dios, gloria, gloria a Dios. Señor, ti que te dignache a redimirnos e quixeches facernos teus fillos, míranos sempre con amor de Pai. E fai que cantos cremos en Cristo, o teu Fillo, alcancemos a liberdade verdadeira e a herdanza eterna. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive a reina e é Deus por sempre, eternamente. Lectura do libro dos Feitos dos Apóstolos. Por aqueles días, como ía medrando o número dos discípulos, orixinouse un descontento dos helenistas contra os hebreos, porque se desatendía as viúvas de fala grega no servicio diario. Entón, os 12 reuniron a asemblea dos discípulos e dixeron: non está ben que deixemos a palabra de Deus para nos dedicarmos ao servicio das mesas. Polo tanto, irmáns, escollede dentre vós 7 homes de bo creto, cheos de espírito e sabedoría, e poñerémolos para este oficio. Nosoutros continuaremos dedicados á oración e ao servicio da palabra. A proposta gustou a asemblea e elixiron a Estevo, home cheo de fe e do Espírito Santo, a Filipe e Prócoro, Nicanor, Timón, Pármenes e Nicolao, prosélito de Antioquía. Presentáronllelos os apóstoles e despois de orar impuxéronllelas mans. A palabra de Deus crecía e medraba moito o número dos discípulos en Xerusalén, e unha gran cantidade de sacerdotes aceptaban a fe. Veña a nós, Señor, a tua misericordia, como de ti o esperamos. Alegrádevos sustos no Señor. Os homes rectos acaelles loarte. Festexade o Señor coa cítula. Tocade para el con arpa de 10 cordas. A palabra do Señor é recta e todas as súas obras son loais. El ama o dereito e a xustiza. A súa misericordia enche a terra. Os ollos do Señor están postos nos que o temen, nos que esperan na súa misericordia, para librar as súas vidas da morte, para as manter no tempo da miseria. Lectura da primeira carta do apóstolo San Pedro. Ben, queridos irmáns, ao achegardevos ao Señor, pedra vivificadora, de refugallo para os homes, pero pedra escollida e aprezada aos ollos de Deus. Sede tamén vós como pedras vivas, parte da construción do templo espiritual, para os cultos dun sacerdocio santo,
e para ofrecer sacrificios espirituais, aceptables a Deus por medio de Xesús Cristo. Por iso, lese na Escritura: Ollade que eu poño en Sión unha pedra angular, escollida e digna de honra, de xeito que quen confíe nela non levará desengano. A súa honra é para vós, os que credes, pero para os que non creen é a pedra que refugaron os canteiros, e que se converten en esquinal e aínda máis, en pedra onde se tropeza, en cauce onde un se esnafra. Eles tropezan contra a palabra, porque non lle fixeron caso. Tropezar era o seu destino. Pero, en cambio, vós sodes raza escollida, sacerdocio de reis, nación santa, pobo adquirido por Deus, para pregoar as maravillas daquel que vos chamou das tebras á súa luz admirable. Palabra do Que o Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Xoán. Naquel tempo díxolle Xesús aos seus discípulos: Non vos agoniedes, crede en Deus e máis crede en min. Na casa do meu Pai hai moitas moradas. Doutro xeito, teríamos dito que vos ia arranxar un lugar. E cando vaya e vos arranxo un lugar, volverei e collereivos comigo, para que onde estea eu, esteades tamén vos. E aonde eu vou, vos ben sabede o camiño. Dille Tomé: Señor, se non sabemos onde vas, como imos saber o camiño? Xesús respondeulle: Eu son o camiño, a verdade e a vida. Ninguén chega onde o Pai máis que por mí. Se me coñecésedes, coñeceríades tamén a meu Pai, anque xa desde agora o coñecedes e o tedes visto. Filipe díxolle: Señor, móstranos o Pai e abóndanos. Xesús replicoulle: Pero Filipe, levo tanto tempo convosco e aínda non me coñeces? Quen me viu a min viu ao Pai. Como dis entón, móstranos o Pai? Non crees que eu estou no Pai e o Pai en min? As palabras que eu vos digo non as falo pola miña conta. O Pai que permanece en min é quen fai as súas obras. Crédeme que eu estou no Pai e o Pai en min, senón polo menos crede por esas mesmas obras. Con toda a verdade non o aseguro, quen cree en min fará el tamén as obras que eu fago, e fará as meirandes aínda, pois estou para irme onde o Pai. Palabra do Señor. Bueno, pois, como decíamos, último domingo que celebramos a Eucaristía sin haber aquí ninguén. Só dúas ideas, ou tres, en torno aos textos que a liturxia nos propón hoxe. Un é na oración colecta, na oración que se lee antes das lecturas, que di: síguenos mirando con amor de Pai. Eu penso que a Pascua e toda a nosa vida de cristiáns ten que ser vivir esta experiencia, que é onde se fundamenta a forza da nosa fe. A forza da nosa fe non se fundamenta nin
na nosa boa vontade, nin se fundamenta na nosa virtude, nin na nosa capacidade, nin na forza dos nosos puños, senón a nosa forza é que somos mirados por Deus co cariño co que un pai pasma diante do seu fillo. Incluso cando non somos fieis a Deus. Deus non nos mira, pois, ao mellor con tanta alegría, pero sí con mesmo cariño e con mágoa para que volvamos a Él, porque das súas maus saímos e o noso destino está nas súas maus. Para eso entregou o seu fillo á morte, para eso lle o devolveu a vida, para que donde está o fillo esteamos tamén nós, como fillos adoptivos que somos. Esta é a fe que nos enche de gozo e esta é a fe que dá forza ao noso vivir, non noutro lugar, non noutra situación. Somos capaces de arriscar a nosa vida, os nosos bens, o noso patrimonio, as nosas seguridades, as nosas comodidades, porque sabemos que vivimos nas maus de Deus e que Él nos mira con cariño. E por outra banda, a palabra de Deus, non? Primeiro, fixaríame no Evanxeo. O Evanxeo, Filipe pregúntalle, Señor, se nos vas a preparar unha morada, dinos onde vas para que poidamos. E dice, o camiño son eu, a verdade son eu, a vida son eu. Non necesitamos construirnos outro Deus. Non necesitamos, senón, ler os Evanxeos, mirar a donde foi Xesús, para donde Él vai irmos tamén nós, para que un día tamén, rematados os nosos días nesta terra, tamén onde Él foi, podermos ir nós tamén. Andar os seus pasos, beber o seu cáliz, correr a súa mesma sorte e ter o seu mesmo destino. Esa é a nosa chamada. E, como decía, fundamentados e afianzados no amor dun Deus que é Pai, que nos chama, que nos convoca. E sobre esta palabra tamén, cando dice, pero Filipe, non sabes que cando lle pide Filipe, móstranolo Pai? É dicir, que me ve a min, ve o Pai. Bueno, pois, esta é unha idea que repetía moito o Papa Xoán Paulo II, que Xesucristo, na Redentor Hominis, creo que era, que Xesucristo é o modelo perfecto para conocer a Deus. Se queremos conocer a Deus, miremos a Xesucristo, o Xesús dos Evanxeos, e treñamos trato personal con Il, na oración, no silencio, nos sacramentos e no encontro cos demais. Pero, por outra banda, se queremos conocer cal é o modelo perfecto para ser home, cal é o modelo de humanidade, miremos tamén para Xesucristo. É dicir, para nós, como Xesucristo é auténticamente Deus e auténticamente home, o noso modelo para conocer a Deus é Xesucristo. E o noso modelo para descubrir que estamos chamados a ser nós é Xesucristo. E non... E volvo a decir, leamos os Evanxelios. E así poderemos despois deste confinamento, desta fase de desescalada, como cristianos comprometernos a cambiar as nosas actitudes, cambiar os nosos modos, cambiar os nosos costumes, para non simplemente ter recibido a lección que tanto se di estes días, no, Deus é nos unha lección, Deus é nos unha lección. Sí, a lección está dada. E o mestre dá a lección para todos os alumnos que están na aula. Pero depende de que cada alumno aprenda a lección que o mestre lle explicou. É dicir, a lección se nos deu. A lección está dada. É dicir, por situacións da naturaleza, por casualidades da vida, pero temos que aprender desas cousas e desta situación que nos levou, que temos que cambiar. Eu penso que hai varios elementos que temos que cambiar, e un é, o primeiro, que facemos cas persoas, que solución buscamos ás persoas. Onte moitos políticos na Cámara Galega recriminando uns aos outros sobre a xestión das residencias, porque estamos caindo nun estatalismo, donde parece que o destino das persoas é o Estado, e o destino das persoas
e outras persoas. Se a única solución que temos e que levamos tido da situación dos maiores é o internamento en residencias, a nosa responsabilidade como persoas é ben pequena. E podemos ver moitas reclamacións, moitas protestas, pero non podemos ver a tanta xente buscando aos maiores as residencias para que non estuveran en lugares de alto perigo de contagio e leválos para casa. Isto tamén é unha chamada que temos que facer, é dicir, cal é a solución que damos ás persoas? Logo, vimos como que necesario era o comunitario. O consumo e o superconsumo nos volve individualistas, porque eu non necesito de ninguén. E aquí empezamos a ver que necesitamos dos demais. Entón, pois temos que comprometernos neste novo modelo de sociedade a un cambio ao comunitario frente á individuación que tanto definía Zygmunt Bauman como a característica da modernidade líquida de que se foi impondo desde os anos 50, 40 do século pasado. Hai outra dimensión importante que é o quitar a Deus da historia da humanidade. E o mellor temos que volver a meter a Deus na historia da humanidade, esforzarnos. Por qué? Porque é o que dá sentido nos momentos do sinsentido, da morte, da debilidade. Porque non podemos creer nos deuses. Vimos que pouco podemos, máis que meternos na casa e esperar a que pase a tormenta. Porque non somos deuses, porque non dominamos a natureza. Temos que reconocer que somos criaturas e isto danos unha perspectiva moito máis tranquilizadora e moito máis segura. E temos que, outra das chamadas é a vivir dunha maneira máis austera. Non porque van vir recortes e van vir maldadas, que sen dúbida van sufrir os mesmos, senón porque temos que respetar a natureza. Temos que consumir menos para correr menos, para andar menos a presa, para poder estar con máis calma cos demais. Bueno, pois, que Xesucristo, que é o camiño, a verdade e a vida, nos axude a camiñar cara este destino, pero afianzados en que Deus é o noso Pai e que nos mira con agarimo e que nos agarda. Que así sexa. Credes en Deus Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra? Credes en Xesucristo, o seu único Fillo, que encarnou no seo da Virxe María facéndose home, que por nós morreu, resucitou e está á direita do Pai? Credes no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos e na vida do mundo futuro? Esta é a nosa fe. Esta é a fe de toda a Igrexa, que nos gloriamos de profesar en Cristo noso Señor. Amén. E presentamos as nosas súplicas dicíndolle ao Pai que Xesucristo é o noso camiño, a nosa verdade e a nosa vida. Respondemos a cada aclamación: Ti és, Señor, o camiño, a verdade e a vida. Por todos os cristiáns que somos a Igrexa de Xesús, para que contribuamos coa nosa conversión persoal e comunitaria á transformación que todos descubrimos despois desta pandemia. Preguemos ao Señor. Para que todos os bautizados sintamos a chamada a responder coa nosa vida nas distintas vocacións específicas do matrimonio, o sacerdocio ou a vida consagrada. Preguemos ao Señor. Nesta situación en que tanto nos confunden os bulos, as mentiras repetidas ou a información reservada, pidamos para que construamos un mundo baseado na verdade e busquemos con ansia a Cristo como verdade para a nosa vida. Roguemos ao Señor. Para que, pasado este momento de pandemia, tamén ollemos alarmados para outras causas mundiais de morte, como a fame, o aborto, a guerra e a violencia, o suicidio, a falta de recursos sanitarios e auga potable, a destrución da creación, roguemos ao Señor. Por todos os que pensan que son a resposta e a solución aos males do mundo,
para que sexan máis humildes, para que non esquezan que Deus dirixe e espera con amor a mirada de todos os homes e mulleres do mundo. Roguemos ao Señor. Polo Papa Francisco, polo noso Obispo Leonardo e por todos os sacerdotes, preguemos ao Señor. E hoxe, día 10, aínda que domingo e non prevaleza a festa, celebraríamos San Xoán de Ávila. O día 6 houvésemos celebrado os curas da diócese a nosa festa do noso patrón. Oremos para que saibamos imitar os exemplos, os sacerdotes de San Xoán de Ávila, patrón do clero de España. Preguemos ao Señor. Ti és, Señor, o camiño, a verdade e a vida. Pois todo isto, Pai, pedímoscho por Xesucristo, noso Señor. Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. Deus, noso Pai, por este santo intercambio de dons, faznos participar na túa mesma vida divina. Ti que nos manifestache a túa verdade, axúdanos a realizala nas nosas obras. Por Cristo, noso Señor. Que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno e de xustiza. É o noso deber e salvación glorificarte sempre, Señor, pero máis que nunca neste tempo en que Cristo foi inmolado como noso sacrificio pascual. Por el, os fillos da luz nacen a vida eterna e ábrense os crentes as portas do reino do ceo. A nosa morte foi redimida na súa morte e na súa resurrección resucitou a nosa vida. Por iso, cheo de gozo pascual, o mundo inteiro reborda da alegría e tamén os coros celestiais cantan sen cesar o himno da túa gloria.
El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiuno e deulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea, tomou o cáliz, deu gracias, e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Veleití o misterio da nosa fe. Anunciamos a túa morte, proclamamos a túa resurrección. Ven, Señor Xesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e a resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Damosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na túa presenza e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos, con San Xoán de Ávila e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo, Xesucristo. Por el con él, a ti Dios Pai omnipotente, na unidade do Santo Espírito, honor e gloria a ti para sempre. Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino, e fágase a túa vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Pois teu son o reino, o poder e máis a gloria por sempre eternamente. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mire os nosos pecados e non a fe da tua Igrexa. Dígnate darlle a paz e máis a unión de acordo coa tua vontade. Pedimos-cho a ti, que vives e reinas por sempre eternamente, que a paz do Señor sexa sempre con vos. Año de Deus todos. Este é Xesucristo, o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados a cear o Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra tua abonda para me salvar. Sentados a la mesa, reunidos en tu amor, te queremos decir
el pan, Señor. Gracias te damos hoy por el pan, Señor. Gracias te damos hoy, sentados a la mesa, reunidos en tu amor. Te queremos decir, te queremos cantar por el pan, Señor. Gracias te damos hoy por el pan, Señor. Gracias te damos hoy. Señor Xesús, cando nos convocas para o banquete da Eucaristía, ti faste presente nos irmáns, falasnos da túa palabra, acóllesnos no sacerdote, e daste a cada un de nós presente e vivo no pan da Eucaristía. Hoxe, que non podo unirme ca Igrexa no templo, nin recibirte presente na Eucaristía, pídoche que veñas a min espiritualmente e enchas da túa presenza a miña vida. Hoxe que non podo reunirme coa miña comunidade e que non podo ver e tocar aos meus irmáns, pídoche, Xesús, que pola comunión dos santos poida sentir a forza da súa fe alentando a miña, e que sexas ti cada día o alento para construir o teu reino de xustiza, de paz e de amor. Oremos. Ben, Señor, na axuda do teu povo, e xa que iniciáchelo nos misterios do teu reino, fai que abandonemos a nosa antiga vida de pecado e vivamos xa dende agora a novedade da vida eterna. Por Xesucristo, noso Señor, que o Señor sexa convosco. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. Hoxe despedímonos con toda esperanza, pois mañá xa podemos unirnos nas parroquias á Eucaristía. Avisos. Primeiro, se es persoa de risco por idade ou por enfermedade, non debes asistir ata que a circulación do virus sexa menor. Os bispos españois seguen dispensándovos do precepto dominical. Segundo, só se pode ocupar 1/3 do aforo dos templos. Para iso, nos templos haberá habilitadas marcas nos lugares onde te podes sentar. Terceiro, na entrada dos templos haberá dispensadores de xel hidroalcohólico. Por favor, non entres sen desinfectar as túas mans. Se traes luvas, tes que facer o mesmo. Cuarto, entra con acougo para non amorearse. Quinto, empeza a ocupar os postos dende o cima cara ao fondo, por favor, pois é un xeito de ocupar toda a igrexa e ao rematar só limpar os bancos que se usaron. Sexto, dentro do templo garda a distancia de seguridade de 2 metros e non fagas corros. Sétimo, non deas a man, pois non haberá rito da paz. Oitavo, non haberá ninguén facendo a colecta económica, pero as parroquias siguen a precisar recursos, por iso se porán petos ou cestos na saída do templo para ali deixar as doazóns. Noveno, debes traer da túa casa mascariña e tela posta durante a celebración, só se quita para comungar. Décimo, dentro evita tocar obxetos e cousas, incluso o banco que tes diante, só para sentarte. 11, nas parroquias de San Cibrao, Rante, Gargantós e Soutomaior, a comunión levarase aos bancos para evitar cruzamentos. Non se dará a comunión na boca. 12, para sacramentos como a confesión e a unción de enfermos, pódese pedir directamente un encontro co sacerdote para facelo coas medidas de seguridade para todos. Bo domingo a todos, e que en Xesús e nos irmáns poidades descubrir o rostro de Deus. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe. Reina celiere, alleluia, qui amo e meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut disi, alleluia.
Oremos. Señor, ti que te dignache a redimirnos e quixeches facernos teus fillos, míranos sempre con amor de Pai. E fai que cantos cremos en Cristo, o teu Fillo, alcancemos a liberdade verdadeira e a herdanza eterna. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive a reina e é Deus por sempre, eternamente.